O Partido Popular introduce a vivenda na campaña das eleccións europeas do vindeiro 9 de xuño en Pontevedra. As políticas que levou a cabo o PSOE, que moito ruído, moito fume, pero cero resultado. Por lo tanto, eu o que pido de cara ao domingo 9 de xuño é que vayamos a votar, que tomemos a palabra co voto, que sexa un voto no que demos sí ao sentidiño, sí ao europeísmo, e así tamén que temos que crear ese facho de esperanza a todos aqueles que creemos que merecemos un cambio de goberno. A López sumouse neste acto no barrio Pontevedrés de Valdecorvos a conselleira de Vivenda. María Martínez apuntou que aquí a Xunta ten prevista a construción de máis de 500 vivendas, 74 delas xa en marcha. Duplicaremos o parque de vivenda de promoción pública ata cadar as 8.000 vivendas protegidas e desenvolveremos solo residencial que permita mobilizar 20.000 vivendas de promoción privada protegidas todas elas. Nos vindeiros días veredes como comeza xa a construción de 74 novas vivendas de promoción pública. Acabamos de aprobar tamén en Consello da Xunta hai escasamente 2 semanas o inicio do expediente que permitirá a construción de 104 novas vivendas aquí tamén en Valdecorvos. Martínez tamén se referiu ás conversas que a Consellería está a manter co Concello de Pontevedra para construir máis vivenda de promoción pública na cidade. Un diálogo que avanza de xeito satisfactorio. Están sendo fructíferas e temos xa 2 ou 3 solos que é factible a súa pronta cesión e a súa pronta escritura correspondente para materializar esa cesión e promover máis vivenda pública aquí en Pontevedra. A responsable de vivenda da Xunta sinalou tamén que, ademais da promoción pública, o seu departamento aposta por facilitar a promoción privada e por fomentar a rehabilitación e eficiencia enerxética dos inmobles.